Cada día desde o pasado mes de xuño, na torre da catedral, ás 11:30 da mañá, despois de que soen as campás, un gaiteiro ou gaiteira sae a interpretar o himno de Ourense en memoria polas víctimas da pandemia. É algo diferente a calqueira tipo de actuación que poidas ter en calqueira outro sitio. É dicir, primeiro, estar subindo a unha zona da catedral onde nadie sube. Segundo, estar facendo algo por alguén que xa non está aquí. É dicir, é un sentimento completamente diferente. Non é esa gaita que nos gusta dar festas, dar romerías. É algo para darlle unha homenaxe a esa xente que tuvo que marcharse non querendo irse de aquí. Entonces, é algo que nos gusta moito e que os sinte de corazón. É algo que fan de xeito voluntario e que xa ten trascendido fronteiras. Xa temos visto algunha gaiteira arxentina ou mesmo algún alcalde, como o de Lubián. É unha homenaxe que, de momento, non ten data final. Nos o que sabemos é que isto non ten data límite, que se espera que se continúe no tempo por toda a vida ou por moitísimos anos, e de momento seguimos organizando sin ter unha fecha de parada. Así que esperemos que siga por moito tempo, porque penso que é moi bonito e a xente lle gusta. Esta mañá acompañábamos a Jonathan Ferreira neste solemne ritual que comeza o vestir a capa deseñada por Adolfo Domínguez, recordando a capa de San Martiño. Sí que este é un momento, ademais, é moi solene, porque o ser solo un gaiteiro é o teu sonido, é o teu facer, e é algo, ademais, que resona cunha perseverancia arredor do sitio que é espectacular. Entonces é moi diferente. Soan as primeiras notas de Ourense no solpor e afloran os sentimentos.